Ola, bo día. Nós somos Maruxa e Coralia Fandiño Ricard. Sí, esas. As Marías, as dúas en punto. As que saímos en centos de fotos turísticas. Pero moi pouca xente sabe quen somos realmente. Por iso, hoxe non imos ser dúas figuras sen voz, senón que xogaremos e falaremos a estar vivas. Para isto, queremos convidarvos a ver e a escoitar este Xerminós Feminista, onde faremos memoria e rescataremos a mulleres esquecidas na Segunda República en Compostela. Coñeceremos o seu papel pioneiro e decisivo en moitos ámbitos sociais, polo que sen máis tempo que perder, dentro titulares. Por que é importante rescatar o pasado esquecido? Pois para ter memoria. Por iso, o noso proxecto da Biblio, Tecendo Identidades, quixo durante este curso tecer a memoria femenina e feminista da Segunda República en Compostela. E para iso, varios departamentos traballaron arredor deste tema. Estamos as mulleres representadas nos espazos públicos. Veremos como o camiño xa se empezou a andar, pero ainda queda un treito grande por percorrer. Sabemos que un dos ámbitos máis importantes de toma de decisións e de poder é o mundo político, pero que papel ocupan nel as mulleres actuais e as que nos precederon? Cando falamos do exilio, veñenos á cabeza nomes como a Castelao ou Luis Seoane. Hoxe contaremosvos que ocorreu cos mulleres republicanas. Os avances en innovación educativa e en igualdade de xénero conseguidos polo ensino da Segunda República foron moi importantes e os retrocesos posteriores tamén. Achegarémonos a eles e ao papel das mestras. No telexornal de hoxe, Aurora Marco falarános das mulleres anónimas e da súa contribución á economía. Por que é importante rescatar o pasado esquecido das mulleres? Para ter referentes femeninos, saber o papel que desenvolveron ao longo da Segunda República e coñecer o que lles pasou durante a súa vida, é dicir, por xustiza. Porque non queremos seguir escondidas, porque non queremos seguir na oscuridade, porque non queremos seguir aparecendo nos apartados de historia. Xa chegou a hora de aparecer no centro. Maruxa e Coralia foron e son as dúas mulleres máis icónicas de Santiago de Compostela, as cales todo o picheleiro debería coñecer. As dúas irmáns viviron toda a súa vida en Compostela e cos seus paseos rebeláronse contra unha das etapas máis difíciles do noso país, a ditadura, durante a que foron perseguidas e humilladas por ter irmáns sindicalistas. A historia non ten unha única cara, aínda que en reiteradas ocasións só se coñece a que interesa. Dis que a historia a escriben os vencedores. Por iso, nós, hoxe, queremos contarvos outra cara da mesma, a Segunda República en Compostela, e dentro dela, o papel fundamental das mulleres. Bueno, é fundamental coñecer as que nos precederon. Nós non comezamos nunca de cero. Para min, as mulleres republicanas foron fundamentais porque, a partir, cando acabou a ditadura, e comezamos a recuperar historias de vida, elas foron un exemplo en todos os sentidos. O sea, creo que é unha obriga da sociedade e especificamente é unha obriga das docentes e dos docentes coñecer a todas aquelas mulleres que nos iluminaron coa súa luz, coa súa entrega, coa súa paixón pola defensa dos valores, da xustiza, da igualdade, da liberdade. Así que por iso é moi importante. Tecendo Identidades é un proxecto da Biblio que nos permite chegarnos a todo tipo de identidades, cultural, lingüística ou de xénero. Axúdanos no noso proceso de construción. E este curso buscábamos centrarnos na identidade da Segunda República, xa que é un tempo bastante descoñecido, no que houbo avances notorios e fundamentais para a aprendizaxe da cidadanía democrática. A Segunda República foi, a miña xeración non a sabía, só a sabía por fontes orais e por fontes próximas, non existía. A historia remataba, fixademos ben, nos libros de historia contemporánea, na chamada Guerra de Independencia, antinapoleónica. E, por tanto, imaginademos o auténtico oco que había no noso coñecemento. Coido que agora hai máis presencia, moi incidental, porque a través de organizacións, e supoño que vos xa consta nos libros que estudades, pero depende moito de como se vos explique e das fontes que teñades. Grazas a Tecendo Identidades, no noso instituto traballamos o tema en 16 materias, como por exemplo, lingua galega, castelán, francés, portugués ou educación física.
Nesta última, démoslle visibilidade a mulleres pioneiras no deporte en Galicia. En Plástica, a actividade xirou en torno aos cartéis e o que eles contan. Realizouse un teatro de monicreques e tamén as republicurtas, que permiten realizar curtametraxes sobre diferentes figuras, como por exemplo Isabel Ríos. Ben merezo que me coñezas. Ese debería de ser o berro de tantas mulleres ocultas ao longo dos séculos e que aínda a día de hoxe non ocupan o lugar que deberían no espazo público da nosa cidade. Rúas, prazas, parques. En Compostela hai máis de 200 rúas con nome de señoros, 213 para ser exactos, e menos de 40 con nome de señoras, 37 para ser precisas. A diferencia é grande, non? Neste vídeo veremos como de importante é ser e estar e como a cousa está cambiando. O noso Rueiro, como tantos outros, é outro exemplo máis da desigualdade de xénero, e non dicimos que eles non teñan méritos, pero moito se preocupou a historia de poñer o nome dos homes no centro e pouco se ocupou de darlle o mesmo lugar ás mulleres, porque a velas hainas. Imos ver. Santiago de Compostela é unha cidade santa, polo tanto, un número importante de rúas leva o nome de santo ou santa, pero fora disto, o número de rúas dedicadas a homes é moi superior ao de mulleres. Iso é un claro exemplo de machismo, xa que antes os homes ían con máis facilidade á universidade e chegaban a máis postos en lugares importantes na sociedade. Crees que o papel da muller ten un suficiente recoñecemento nos espacios públicos da nosa cidade? No. Como se podería corregir? No, xa te digo, no. Non estamos. Non están. Están moi pouco. E logo as que están, se sabe pouco da súa vida. É dicir, non só teñen que estar, teñen que ser. Estar e ser. Estar quere decir que están co nome e ser que se sabe a súa vida. Eu vos podía, por exemplo, preguntar. Vos sabedes que hai unha escultura de homenaxe ás leiteiras en Santiago? ¿Ves? Bueno, esa escultura en principio leva o nome de Aurora Lister. Bueno, porque Aurora Liste ou Lister, que o irmán, é Liste, pero o apelido non só foi unha leiteira que simboliza toda unha economía, sino que tamén foi unha loitadora. E claro, ves aquela muller ali e dices, unha leiteira, mira que ben, pero si ten un nome debaixo, por que? E quen era? Entón non é só estar, sino tamén ser, saber quenes foron, que fixeron, e é moi importante para a xente como a vos, que teñades referentes, porque senón non tens para que mirar. E non vale a pena repetir o que elas xa conquistaron. Hai que defendelo e avanzar. A memoria de moitas mulleres estáse recuperando grazas ás iniciativas institucionais, de Xunta e Concellos, e ás investigacións de persoas interesadas, como, por exemplo, o traballo realizado por Carme Vidal sobre a figura de Sira Alonso, que se viu obrigada a exiliarse, é dicir, marchar do país por temas políticos. Despois de publicar o libro, a verdade é que o libro tivo moitísima repercusión para que unha publicación deste tipo. Entón, houve bastantes persoas que escribiron sobre el, e este libro entra dentro do que é a bibliografía da represión e do golpe militar. Moita xente descubriu maravillada, non? Esta figura descoñecida, porque estamos falando dunha parella galega que está nos círculos intelectuais e artísticos mundiais, non? O sea, de todo o mundo, e convivindo con eso. Entón, ten unha parella terriblemente atractiva. Entón, está o libro que lembra a Sira Alonso, e como ben sabedes, hai unha rúa en Santiago, non? O sea, gracias á publicación fixouse aí unha xestión e hai unha rúa que lembra a Sira Alonso. En Oleiros, por exemplo, onde tienen a súa casa da felicidade, tamén se recorda a Sira Alonso. Quer dizer, eu creo que houve un proceso, non todo a lo que pudera ser, pero un proceso importante de recuperación da súa memoria. Percíbense cambios? Sí, porque hai máis conciencia respecto á importancia das mulleres na sociedade. Nos barrios novos, como de Santa Marta, cada vez hai máis rúas con nome de mulleres. Por exemplo, a rúa de Emilia Pardo Bazán, a rúa de Maruxa Mayo, a de María Casares ou a de Xulia Minguillón. Pero tamén estamos presentes en espazos públicos, con nomes de mulleres importantes, como o Espazo Educativo e de Lecer María Miramontes ou o Centro Cívico Maruxa Coralia.
A política é un elemento fundamental nas nosas vidas. Decide a educación que recibimos, a sanidade e os dereitos e liberdades da cidadanía. É o máximo espazo de decisión e de poder e queremos ver que papel ocupan nel as mulleres. Atopámonos diante do Parlamento de Galicia. Actualmente contamos con 52% de parlamentarias, fronte ao que ocorría no 1981, cando tan só 3 dos 61 escanos estaban ocupados por mulleres. Pero o acceso da muller á política non é recente. Durante a República e antes dela houbo moitas mulleres comprometidas ás que non se lle deu visibilidade. Na agrupación feminina republicana da Coruña destacan nomes como Elvira Bao, Amparo López Lleán ou María Barbeito, comprometidas con temas como a igualdade e o acceso da muller á cultura. A historia silenciounas, ou deixounas reducidas a figuras e acompañante do seu marido, como ocorreu no caso de María Miramontes. A militar no Partido Galeguista tamén, e por tanto era facer de Galiza un país de seu, que era non só era unha imprenta, sino era un proxecto político. E alén diso, María Miramontes é a única muller que, cando no ano 1936, cumplindo coa Constitución o Estatuto, unha vez plebiscitado en Galiza, ten que entregarse en Madrid nas Cortes para que o ratifiquen. Ela é a única muller que vai nesta comisión que sai de Santiago para entregar o Estatuto en Madrid. Outro nome é o de Enriqueta Otero, unha mestra e guerrilleira antifranquista que estivo 20 anos no cárcere pola súa militancia activa no Partido Comunista, do que chegou a ser responsable de finanzas e de organización. Desgraciadamente non se coñecen demasiadas mulleres dentro do Partido Comunista de España, non é porque non existisen, sino porque a muller, como noutros moitos campos, deixa poucas pegadas, non? Poucas pegadas oficiais. Entón é difícil saber que foi delas. Moitas veces, ademais, o seu labor militante non era tan, digamos, tan vistoso como o dos militantes masculinos. Sí que as hubo, e agora sí de memoria, por exemplo, recordo a dúas, unha militante de Ourense chamada Jesús Prado, que despois da guerra tivo que exiliarse e acabou morrendo en Cuba, e despois outra que foi moi importante e incluso ten publicado un libro que se chama Isabel Ríos, que era de Curtis. A Segunda República foi un tempo de grandes avances para a muller. Aprobouse o acceso á política e o dereito ao voto, o matrimonio civil, o divorcio e a lei do aborto. Favoreceu que as mulleres puidesen seguir traballando despois de casar, recoñeceulles o dereito á libre elección de emprego e a cobrar o seu propio salario. Despois da Guerra Civil, moitas mulleres tiveron que fuxir polo seu compromiso e pola súa ideoloxía republicana. Elas forman parte de ese máis de medio millón de persoas que tiveron que buscar refuxo en América, en Europa, e moi poucas veces a súa historia foi contada. Atopámonos na Praza Obradoiro e detrás nosa está o Pazo de Raxoi. Neste lateral estaba situado o cárcere A Falcona, un lugar que durante a Guerra Civil serviu como lugar de reclusión de moitos represaliados políticos, a maioría homes, pero tamén algunhas mulleres como Isabel Ríos. Isabel Ríos afíliase ao Partido Comunista e funda a primeira célula comunista en Curtis, a súa vila natal. Foi arrestada durante a guerra. Anos máis tarde sería posta en liberdade e marcharía a Argentina, da que só regresará despois da morte de Franco. Porque es una mirada muy diferente a la visión oficial de la historia de España que se conoció durante muchos años. Ella pinta la otra cara de la moneda. Y es muy importante conocer diversas versiones para formarse el juicio propio. Vosotros, jóvenes, tenéis que escuchar muchas opiniones diferentes para formar vuestra propia opinión. Outro exemplo de exilio é o da coruñesa María Casares, filla de Santiago Casares Quiroga, que foi presidente da República e que no 1936 tivo que fuxir coa súa familia a Francia. Alí entra no Conservatorio de París e fai a súa vida como actriz, converténdose co tempo na intérprete máis representativa de Francia. En Galicia, os premios anuais de teatro levan o seu nome. E logo, María Casares ten moitas cousas especiais, pero se teño que destacar algunha, foi que sempre fixo da desgraza o fecundo o seu don juanismo, como ela decía, o seu afán de conquista. Foi sempre eterno, tendeu sempre a máis, sempre quixo
escapar do lugar que se lle daba, de acomodarse, era un afán de superación. A pintora vanguardista Maruxa Mallo embarca no 1937 cara a Bos Aires. Alí consegue continuar coa súa vida de artista, facendo exposicións e pintando. Tamén imparte numerosos relatorios e contesta entrevistas por toda Latinoamérica. Sen dúbida, a dureza do exilio tamén ten cara de muller, aínda que algunhas conseguiron integrarse e saír adiante nos países de acollida. A gran maioría eran mulleres humildes que tiveron que deixar a súa casa e comezar unha nova vida, nun país con lingua, cultura e costumes diferentes, aceptando traballos precarios. Nos anos 30, o 50% da poboación era analfabeta e os gobernantes pensaron que para conseguir unha democracia e disminuir as desigualdades sociais había que darlle importancia ao ensino e á cultura. As mestras republicanas foron mulleres moi comprometidas coa innovación educativa e cos dereitos da muller. A nosa compañeira Berta vai nos falar dunha delas. María Barbeito Cerviño, nada en Culleredo no 1880, foi unha das principais impulsoras do ensino primario en Galiza. A marxe do ensino, sobresae pola súa labor feminista, centrándose na emancipación cultural, social e laboral da muller. Interesouse por unha rama do ensino pouco presente en Galiza e en España, o método Montessori, o que motivou a súa viaxe a Italia para informarse máis sobre este tema. A partir de 1935, viaxa por Europa co obxectivo de establecer comunicacións con outros profesionais do ensino, continuando así a súa formación neste ámbito. Con isto, aportou unha nova perspectiva ao ensino na Galiza, pois para ela, a escola nova baseábase no respecto, no dereito de xentes, na fraternidade e na igualdade. O papel desempeñado polas mestras republicanas foi moi importante, porque representaban a modernidade e convertéronse nun modelo para as súas alumnas, sobre todo no ámbito rural. No proxecto de educación da República, as mestras ocupaban un lugar privilexiado, xa que elas encarnaban un modelo de muller moderna e independente. Polo tanto, o papel que desempeñaron foi fundamental. De feito, o plan da República era crear 27.000 escolas. Mentras tanto, mentras seguían creando, moitas destas mestras o que fixeron foi por a súa propia casa como centro de ensino. Tamén moitas delas colaboraron cos plans de extensión cultural. Coa chegada da ditadura, a educación deu un xiro radical, e moitos mestres e mestras foron represariados. As mulleres foron máis duramente castigadas, porque o franquismo non quería que as mulleres andasen metidas en política, só quería esposas e nais. Sila marchara despois do golpe militar, marchara da Coruña, marchara a México cos seus 3 fillos, marchara ao exilio, porque ela decía que non quería que os seus fillos cantaran o cara ao sol en Galicia. A educación imposta ao remate da Guerra Civil eliminou todos os avances conseguidos, entre eles a coeducación, e volveuse a un ensino de nenos e nenas, en aulas separadas. Tamén se inculcaron valores tradicionais, que relegaban a muller a sus labores, que consistían no coidado da casa, do home e dos fillos e fillas. Tamén houbo mulleres que, na que non sexan coñecidas nen se fale moito delas, lograron quitar o mundo da fame. Grazas a elas, a economía mellorou e o comercio saíu adiante. Por iso hai que darlle voz a aquelas mulleres que, sen facerse de notar, lograron mellorar as cidades e a vida nelas. Estamos na Alameda, diante da escultura coa que se rende homenaxe ás leiteiras de Compostela, en particular a Aurora Lister, a leiteira de Calo. Ela herdou o oficio da súa nai, que era leiteira, e xa dende pequena axudaba a muxir e a vender leite polas rúas de Compostela. Ademais de ser unha leiteira anónima, tivo unha importante implicación política e fundou xunto cos seus irmáns o Sindicato de Oficios Varios en Teo, na época da República. Un oficio moi importante en Santiago era o de lavandeira, xa que os hospitais xeraban unha gran cantidade de roupa. As lavandeiras tamén recollían a roupa sucia das casas para devolvela limpa e alisada, e moitas delas ían traballar acompañadas das súas fillas pequenas. Outro traballo moi extendido foi o de costureira.
En Compostela chegou a haber máis de 700 que crearon unha cooperativa en 1920. Era unha man de obra moi preparada que permitiu dar o salto para o que logo se coñeceu como a moda galega. As mulleres anónimas, xa o di ao mesmo tempo, estiveron tantísimo tempo agachadas e ocultas que só recentemente comezou a traballarse sobre elas, realmente. E foron fundamentais para a economía familiar e para a economía da sociedade en que vivían, os tempos en que vivían. E houve mulleres de todos os ámbitos de actuación, mulleres que traballaban no agro, mulleres que traballaban no mar, mulleres que traballaban nas fábricas, nas conserveiras, como redeiras, como atadoras, as lavandeiras, é dicir, que elas estaban sempre e por todas partes. Redeiras, costureiras, praceiras, labregas, leiteiras, tecelás, mariscadoras, castañeiras e un sinfín de mulleres humildes e anónimas que sostiveron a vida e que oculta sempre tamén escribiron a historia. Por iso é tan importante contala. E ata aquí a historia que nunca nos contaron, a das mulleres que sempre estiveron detrás e ás escuras. Por iso, hoxe quixemos acender as luces, pintalas de cores e convertelas no que realmente son, protagonistas. Dende agora, elas e nós, Maruxa e Coralia, non deixaremos de xogar a estar vivas.